Bueno, boas tardes. Un poquinho máis tarde da hora, pero dado que estamos sin chefes, podemos facer un pouco así auto-organización. De modo que empezamos un pouco máis tarde, casi 20 minutos ou algo máis tarde, pero creo que despois iremos, digamos que, conseguindo ser puntuais con un pouquiño de recorte de cada un das intervencións. Bueno, agora pola tarde vai haber tres tipos de intervención, dúas conferencias ou dúas intervencións un pouco máis largas, e logo unha mesa redonda, e con eso se dará cabo ás xornadas. Nesta primeira fase, o primeiro que vai intervir é Marcos Pérez Pena. Ele é xornalista, traballa nun medio digital, non? Praza Pública. Ahora, ser medio digital xa non ten ningún interés, porque casi todo é digital. Un xornal, sen máis. Un xornal, sí. É máis influinte e todo eso. De modo que non é a primeira vez nin a segunda que está no Consello, xa ten colaborado moito, mesmo na miña época de presidente, e agora igual, de modo que doulle a benvida, na medida que poido dar a benvida, agradezolle que este aquí. Ele vai falar da revolución dos carabeis na prensa galega de transición. Hoxe xa tivemos algunhas referencias ao papel á presencia dos sucesos portugueses na prensa galega, dun modo ou do outro, máis ben desde o punto de vista nacionalista do nacionalismo político. Agora explicará un pouco en xeral, de modo que, cando queiras, tes a palabra, dicindo que vamos a recortar un pouco, pois con 40 minutos sería agradecido que... Era o que iba a dicir, que vou tentar ser bastante conciso para intentar recortar un poquinho o atraso que levamos, non? Pois tes a palabra. Grazas polo convite. A mí pedíronme que falase sobre como se recolleu ou como se viviu na prensa galega da transición a revolución dos cravos. E centreime, efectivamente, a falar de prensa, podese falar de moitos tipos de medios. Pola mañá saiu mencionado Terra e Tempo e algunha outra publicación, e centrome máis na prensa de masas e tamén semanarios ou xornais xa no ámbito da esquerda que surdiron posteriormente. Iso é tamén interesante a hora de analizar a repercusión ou a cobertura que fan. Na análise da prensa galega que existía, que se publicaba un 25 de abril do ano 74, hai que ter en conta que estamos aínda en ditadura, evidentemente. Non hai medios de esquerda nin nacionalistas de masas, houbo os despois, pero que hai no ano 74 un conxunto de cabeceiras locais, provinciais, moi semellantes á estrutura que pode existir hoxe en día, e o que sorprende nelas, eu creo que de entrada, é que, despois vou detallar todo isto, pero a min polo menos sorpréndeme, que a cobertura que hai neles da Revolución Portuguesa, non só o 25, neste caso o 26 de abril, senón nas semanas e meses posteriores, é moi intensa, unha cobertura moi intensa, cuantitativa e cualitativamente. Estamos aínda en plena ditadura franquista, é unha revolución que acaba cunha ditadura moi semellante, ten un tratamento nas portadas da prensa, prácticamente de todos os xornais españois, neste caso galegos, é moi ampla, non só un día, senón un día tras outro. Despois porei un exemplo concreto, pero parto desta análise xeral e desa sorpresa que me causa. Non só unha cobertura intensa, cualitativa e cuantitativamente, senón que os primeiros días a recepción que hai dos acontecementos de Portugal é como pouco cautelosa, pero en algúns casos moi benévola. Fálase dun cambio de goberno, unha revolución cara á democracia, que podía estarse dando tamén en España. É dicir, se poñemos os dous casos en paralelo, porque deso penso que falará Grandío despois, e seguramente aparecen outras intervencións. Era inevitable que os feitos de Portugal tivesen se observasen dende outro lado da fronteira, non só co interese que pode despertar uns acontecementos que poden ser interesantes ou sentidos como próximos, senón cunha idea
de que podíamos estar vivindo o anticipo de algo que se podía vivir despois no Estado español. Evidentemente, as situacións de partida eran semellantes. Dúas dictaduras con características tamén diferentes entre sí, pero en algúns casos moi semellantes, de varias décadas, réximes que estaban vivindo xa unha decadencia e un conxunto de forzas, sobre todo na esquerda, que pulaban por un cambio. Cando todo isto sucede en Portugal, a prensa española, en este caso tamén as cabeceiras galegas, eu analizo nomeadamente el Lago de Galicia e el Pueblo Gallego como dos casos bastante afastados entre sí, pero no medio podíamos meter calquera das outras cabeceiras de masas nese momento, el Progreso, la Región, el Líder Gallego. Neles hai unha cobertura moi ampla da Revolución Portuguesa e non directamente crítica, polo menos os primeiros días. Ou, sobre todo, non nos primeiros meses, non? Neses primeiros semanas e meses da Revolución Portuguesa. Sobre todo, unha vez que parece que queda ao mando unha persoa como Spínola, que pode ser visto como unha garantía de moderación, a cobertura en España é relativamente benévola. Todo cambia, eso explicarei despois, no momento en que a Revolución Portuguesa, o MFA, dá un xiro cara á esquerda, as forzas populares, e sobre todo do Partido Comunista, gañan peso dentro do movimento, aí sí que se advirte un cambio de análise e de cobertura nesta prensa galega. E rematarei cun análise do que foron posteriormente dúas publicacións xa na esquerda e no nacionalismo, como Teima e A Nosa Terra, que hai que ter en conta que xorden máis tarde, xa prácticamente no 77, non? É dicir, nun momento en que a Revolución Portuguesa xa entrou noutro estadio, non? É dicir, xa non falamos do PREC, xa está a Constitución aprobada, xa hai un cambio, un goberno elixido nas eleccións legislativas, non? O mando de Suárez, e nestes medios de esquerda hai unha visión dos sucesos de Portugal que se tingue un pouco dunha certa decepción, dunha certa oportunidade perdida ou cando menos unha análise crítica de algúns aspectos da Revolución que semellan non avanzar, en moitos casos retroceder, non? Nas medidas que se adoptan. Pero, simplemente, antes de pasar ás análises, como dicía, hai evidentemente, vos que sabedes moito da Revolución Portuguesa, sabedelo ben. A Revolución Portuguesa avanza por estadios moi diferentes, non? Marcados en gran medida, por exemplo, en setembro de 74 co abandono de Spínola, en marzo de 75 con ese golpe interno das forzas máis reaccionarias dentro dos militares, e despois en novembro de 75 co golpe tamén fallido das forzas máis á esquerda dentro dos militares. En cada un destas fases hai cambios tamén na visión que se dá na prensa galega e en xeral na visión que hai en España e en Galicia dos acontecementos de Portugal. Algún historiador chegou a dicir que canto máis á esquerda se poñía Portugal, máis á dereita se poñía España neses anos. No sentido de que falando, en primeiro lugar, das forzas do réxime. Recordemos que Franco non morre ata novembro do 20, temos ano e medio de proceso revolucionario portugués con Franco en vida, e nese ano e medio aqueles sectores que dentro do réxime da dictadura franquista amosan, se poden calificar como aperturistas, e que en parte, meses máis tarde, xa despois do 75, conforme se poñen detrás de Suárez e do que foi o UCD, asiste nun primeiro momento os acontecementos de Portugal cunha certa ilusión. Ese pode ser un camiño posible para España. No momento en que a Revolución Portuguesa xira á esquerda e comeza a aplicar un programa, o programa de MFA, de medidas como reforma agraria e demais, evidentemente, eses sectores aperturistas dan un xiro e comezan a ver con máis temor todo o que pasa en Portugal e, sobre todo, o poder, o peso do Partido Comunista, non? O temor ao contagio, o temor a que no Estado español sucedese algo semellante. Só despois de que a Revolución Portuguesa, digamos que vaya polo rego, polo que finalmente transita a partir sobre todo da vitoria de Suárez no 76,
en España comeza a verse de novo, digamos, na prensa de masas, na maior parte das cabeceiras, con menos temor, con máis simpatía, os acontecementos de Portugal. E antes de pasar á análise concreta das cabeceiras e das portadas, unha cousa que creo que tamén é importante entender. A Revolución Portuguesa ten un gran peso nas portadas, por exemplo, tamén nas páxinas interiores dos medios en Galicia, porque realmente neses anos a cobertura internacional tiña moito peso na prensa en España, seguramente porque conviña máis falar do de fora que do de dentro, non se podía falar da política interna, entón falábase moito de política internacional. Sorprende o comparar para que era xornal español de actualidade co dese momento, non? É dicir, a parte que se dedica a internacional agora é moito máis cativa. Nese momento era moi importante. Iso explica que Portugal estivese días e semanas enteiras nas portadas. Como dicía, centreme, para simplificar un pouco a análise, na análise da cobertura que fai La Voz de Galicia e El Pueblo Gallego. Son dous xornais moi distintos. El Pueblo Gallego é un xornal que pertence á cadea de prensa do movimento, é un xornal da Falanxe, un xornal que foi incautado despois da guerra e que forma parte desa prensa da Falanxe que en moitos aspectos, ainda que sen chegar á dureza que podia ter Arriba ou Forza Nueva, sí que evidentemente é a voz do búnker, en certa maneira. No outro extremo, La Voz de Galicia, sobre todo neses anos, coa dirección de Pillado, é un xornal moi progresista. Realmente das cabeceiras que nese ano 74 se publicaba en Galicia era, sen dúbida, o xornal, non vou dicir máis á esquerda, pero sí que deixaba máis voz a aqueles grupos que xa nese momento podemos identificar como esquerda, e, sobre todo, a partir da morte de Franco, a esa oposición primeiro clandestina e despois xa pouco a pouco legalizada, para que teñan voz e presencia no xornal. Por iso podemos contrapoñer os dous medios. E realmente podese ver moi claramente xa en dos primeiros días como a cobertura que hai do 25 de abril en Portugal, en El Pueblo Gallego e na Voz é moi distinta. Bueno, esta é a portada de Pueblo Gallego o día 26 ou 27, non sei. En todo caso é a que dá conta dos acontecementos do 25 de abril. Simplemente é importante, o tema está en portada e, ademais, a linguaxe empregada, non? É dicir, o golpe militar en Portugal, bueno, é militar e foi un golpe, pero a linguaxe nunca é inocente, non? É dicir, pódese comparar coa linguaxe empregada pola Voz de Galicia nese momento, se non me perdo, ese a trouxen, non, triunfa el movimento militar en Portugal. É dicir, hai un cambio de linguaxe entre o golpe militar e o movimento militar. Non hai unha gran diferencia, pero sí que nos días seguintes se pode observar mellor as diferencias entre a Voz de Galicia e o Pueblo Gallego, porque moi pronto o Pueblo Gallego comeza a advertir do radicalismo, do peso do comunismo e dos comunistas no MFA, mentre que a Voz de Galicia fai, nesas primeiras semanas, unha análise máis cauta e máis obxectiva, nun sentido da palabra, non? Perfeito. No, este 74. De feito, xa este do 28 de abril xa en El Pueblo Gallego, donde xa se advirte que Portugal camiña hacia o socialismo, non? É dicir, cousa que na Voz de Galicia non aparece nese momento. E nos outros xornais que vin, non está aquí na análise, pero en El Progreso, en La Región, as análises son moi obxectivas neses primeiros días. En El Pueblo Gallego, que sí que tiña, penso, unha correa de transmisión máis directa co réxime, a través da cadena de prensa de movimento, a través da Falanxe, creo que xa hai un cambio de postura xa nos primeiros días. Digamos, a obriga de mudar a linguaxe e mudar a visión que se estaba dando dos acontecementos en Portugal. Na Voz de Galicia, nese momento, seguen coexistindo crónicas
algunhas nas que sí que xa se deixa entrever ao peso do Partido Comunista ou explicar un pouco bueno, que hai banderas vermellas polas rúas, pero non cun ton de crítica tan grande, con outras crónicas máis amables. De feito, en Lago de Galicia, despois podemos ver algunha, comeza a ver en algún momento, moi pronto, xa en maio, xa na cobertura do 1 de maio 74, que tanto peso tivo nesas primeiras semanas, unha certa esquizofrenia nas crónicas que publicaba de Galicia, entre as crónicas que, por exemplo, publicaba Manu Leguineche, que a través da xencia, que eran crónicas bastante amables co que está a suceder en Portugal, coas que publicaba Augusto Asía. Augusto Asía foi unha persoa radicalmente anticomunista, deixou no ver ao longo da súa vida, e xa, dende o primeiro momento, advirte do risco, dos perigos do comunismo na Revolución Portuguesa, e, por exemplo, non sei se xusto trouxen esta, pero na véspera do 1 de maio do 74 fala do risco de que haxa un maio rojo en Lisboa, e de que haxa altercados, e de que haxa disturbios. En cambio, ao día seguinte, el mesmo na súa crónica publica que a Revolución foi unha fiesta, que esa celebración do 1 de maio 74 en Lisboa non só foi pacífica, foi masiva, foi festiva, e así foi nas primeiras semanas, a cobertura. Como digo, a cobertura comeza a cambiar bastante rapidamente, sobre todo a partir de setembro do 74, tanto na voz, pero sobre todo en el pueblo gallego. En el pueblo gallego, xa sobre todo a partir da marcha de Espínola, comeza a deixar caer, penso que neste número, que citando a Espínola, os riscos de que Portugal avance cara a unha nueva esclavitud, referindo-se ao comunismo, cosas que na voz aínda non aparecían, chegaron a aparecer un pouco máis tarde. E vou a prensa avanzo etapas, como digo, para non estenderme moito máis e intentar acabar non a menos cuarto como estaba previsto, pero sí que intentar acabar cara ás 5. Cando xorde despois Teima, e cando xorde a nosa terra, a Revolución Portuguesa xa avanzou por un rego moi distinto. É dicir, xa pasaron dúas eleccións, unhas constituintes, tres eleccións, unhas constituintes, unhas presidenciais e unhas legislativas, nas que o Partido Comunista ten un peso, penso que do 15% dos votos, máis ou menos, e neste caso é o Partido Socialista de Suárez o que domina. Teima xa no seu número 3, esta é a entrevista a Fortes, precisamente, que quería comentar despois. Xusto non trouxen esta, pero, comeza a publicar crónicas dun correspondente en Lisboa, que teño por aquí, que xa anticipan un pouco esa desilusión, digamos, ante o desenvolvemento do proceso revolucionario en Portugal. É dicir, as crónicas de Carlos Porto. Fala de feitos preocupantes, fai acusacións ao goberno de Suárez, neste caso centradas nos cambios, na aplicación do programa da reforma agraria, por exemplo, do proceso de entrega de terras dos latifundistas no Alentejo, como fai unha reversión, digamos, e devolvéndolle as terras aos propietarios. Ese número, que é o número 3, esta é a crónica de Carlos Porto, dá paso a outras crónicas de Carlos Porto e, ademais, a estes artigos encargados a Xosé Fortes, nas que el fala da historia recente de Portugal, de como foron estes 2 anos xa, ou 3 anos xa prácticamente de revolución, e sobre todo do papel dos militares, un papel que el coñecía moi ben directamente, a través da súa participación na UMD, nos contactos que el fixera co MFA e cos militares portugueses. A verdade é que son uns textos moi interesantes para
para entender o que pasou nese momento e para ver como a prensa do momento, neste caso un semanario de esquerdas e nacionalista, como Teima, como relataba a cobertura e a visión que nese momento tiña dun proceso en Portugal que ainda era moi novo, é dicir, ainda pasaran só 2 anos, Suárez acababa de gañar as eleccións, pero que xa se advertían uns cambios significativos. Todo isto dá lugar no número 20 de Teima, que da derradeira semana de abril, coincide co aniversario, non? Co terceiro aniversario da Revolución, dá lugar a esta portada de Teima, non? Xa que xa fala, pregúntase se estamos asistindo a un adeus á Revolución, tendo en conta toda esta viraxe. Cando desaparece Teima, moi poquinho despois, aparece a Nosa Terra. Entón, o relato que fai a Nosa Terra xa é posterior, xa é dun proceso en Portugal moito máis asentado en o que eses primeiros avances cara á esquerda xa foron coutados un pouco máis en certa maneira, e na que xa, de feito, xa se empeza a falar do debate dos cambios constitucionais, que finalmente despois se executaron. A Nosa Terra nace a finais do 77, de feito o número 1 é penso que do xaneiro 78, penso. E xa nese número 1 xa hai unha crónica de Antonio Pereira da Silva, non? Neste caso falando da crise política en xeral en Portugal, do papel do FMI, do papel dos poderes externos e da influencia que está mantendo sobre o goberno portugués. Esta cobertura que continúa esta sensación de desilusión un pouco de estar defraudados co desenvolvemento do proceso en Portugal, continúa nos números seguintes. De feito, no número 2 xa temos na portada da Nosa Terra ese xiro á dereita, tamén seguindo un pouco tamén o fío das crónicas de Carlos Porto en Teima. Na Nosa Terra, a min, fronte á abundancia, á intensidade cualitativa e cuantitativa da cobertura da Revolución na prensa galega do último franquismo, sorpréndeme o relativo pouco peso que en medios como Teima ou a Nosa Terra ten a propia Revolución Portuguesa xa nese tempo, non? É dicir, sendo a priori unha revolución que non só por ser en Portugal e por esa proximidade que publicacións como Teima ou a Nosa Terra tiñan necesariamente con Portugal, senón esa proximidade ideolóxica que sentían cara á revolución, a teoría falaría de que a cobertura do que está a suceder en Portugal sería moito máis intensa, moito máis prácticamente debería aparecer en todos os números. De feito, a Nosa Terra nos anos seguintes tivo a cobertura da actualidade portuguesa foi moi importante, pero pareceme que non tanto neses primeiros anos da Nosa Terra. Igual Margarita me pode contradicir. Sí que hai algunhas pezas moi destacadas, como estas entrevistas que precisamente fai Margarita a profesores universitarios. Son pezas que realmente van moi ao fondo, non son tanto unha cobertura diaria do que está a suceder en Portugal como coberturas máis de fondo. Neste caso, esta entrevista con Pereira de Moura na que di iso, que agora é que a revolución está a comezar. El fala, ademais, de que, contrariamente ao que moita xente podía pensar, e seguramente ao que moita xente podía pensar en Galicia, dende fora, el defende que nese momento, este é do ano 79, de verano 79, as forzas populares en Portugal, fala do Partido Comunista, fala dos sindicatos, fala de outros grupos, a esquerda do Partido Comunista, fala do movimento estudantil, etc., está moito mellor organizado e é moito máis forte do que era no ano 74 ou 75, curiosamente, é dicir, de forma un pouco contraintuitiva, nun momento no 74 ou 75 no que parecía que o peso do Partido Comunista ou da esquerda rupturista, a esquerda revolucionaria era moi forte, el defende que podía ser moi forte por ser un momento de caos, pero que nese momento 79 sí que hai unha maior organización e que, de feito, a entrevista é optimista, é dicir, a pesar de ser un momento no que dende fora, 5 anos despois da Revolución,
xa falándose de reformas constitucionais, de pasos atrás no programa do MFA, pois a visión que podía ser moito máis pesimista, pois é todo o contrario, non? E algo semelhante sucede nesta entrevista a Armando Castro, non? El fala xa sobre todo deses intentos de mudar a Constitución, dese golpe anticonstitucional, que de feito, bueno, non son un experto na historia constitucional de Portugal, pero penso que é do ano 80, non, o cambio, a primeira reforma, 82. Sí. Estaba en debate, non? Esta entrevista é de abril de 80. El fala sobre todo diso, non? Entón, hai sobre todo na cobertura que hai da prensa galega neses anos do que está sucedendo en Portugal, hai que ter en conta sobre todo os distintos estadios polos que atravesa a Revolución Portuguesa. En función deses estadios hai unha cobertura moi distinta, tanto cuantitativa como cualitativamente, non? É dicir, a Revolución Portuguesa interesa moito, en principio, cando non se identifica necesariamente cunha revolución de esquerdas, cunha revolución que vai a instaurar un modelo político moi distinto ao que pode ser o maioritario nese momento na Europa Occidental, e muda radicalmente cando sí se advirte que hai unha posibilidade de cambio revolucionario. En cambio, na prensa máis de esquerda, que podemos identificar como teima a nosa terra, seguramente o cambio é a inversa. No momento en que a Revolución Portuguesa xa perde xira a dereita, xira cara ao centro, por dicirlo de alguma maneira, e perde potencial revolucionario, é cando esta prensa ou estes sectores, seguramente tamén porque están agora máis concentrados no que sucede no propio país, non? É dicir, había moito que facer aquí en Galicia e no Estado, perde interese e, sobre todo, perde ese romanticismo que xeraba a Revolución Portuguesa nas primeiras semanas e meses, non? Que se advirte, trouxen aquí algúns exemplos, non? Hai moitas crónicas moi fermosas de correspondentes nas rúas de Lisboa, de Porto, pero non só, eu vin algunha... Consultei sobre todo el progreso da región en datas sinaladas, nos aniversarios, e como xornais pequenos non só recorrían a crónicas da xencia, senón que utilizaban os propios correspondentes, xornalistas de Ourense ou do Faro de Vigo que se desplazaban a Portugal e informaban en primeira persoa do que sucedía ali. Evidentemente, a proximidade xeográfica axudaba. E isto lévame a unha reflexión que foi o que sobre todo me quedou despois de facer este percorrido por xornais moi distintos e por etapas moi distintas. Dá impresión, pode ser un tópico, pero penso que é así, que o Estado español e Portugal, e Galicia dentro do Estado, e Portugal viven de costas dende hai séculos, a pesar da proximidade xeográfica, excepto que en Galicia nos axuda a unha maior proximidade a conexión lingüística e cultural que temos con Portugal, pero este vivir de costas que se sigue advertindo entre Portugal e o Estado español, realmente durante uns anos foi distinto, durante eses anos, mediáticamente e tamén na influencia que neses anos tiña a política portuguesa no Estado. É dicir, esa influencia que a Revolución Portuguesa tivo no desenvolvemento da transición en España, que foi unha influencia case como dos imáns que se repelen, é dicir, na medida en que a Revolución Portuguesa avanzaba cara a camiños un pouco máis á esquerda, eso seguramente limitaba tanto as posibilidades de que o réxime franquista se abrise, bunkerizaba máis o propio réxime, e ademais, en certa maneira, sobre todo os partidos máis á esquerda, pode que dificultase un pouco máis a súa acción, digamos que poñía máis sobre aviso as forzas do réxime sobre o que podía pasar. Pero, en todo caso, a influencia foi evidente da Revolución Portuguesa en España, e penso que nunca máis se volveu dar iso. É dicir, xusto me dicía un amigo estes días, podes falar de como o sucedido con Antonio Costa influiu no que está sucedendo estes días con Pedro Sánchez. E se calhar falouse moito de Antonio Costa estes días en España,
pero penso que é unha excepción máis que a regra, non? De feito, tivemos eleccións en Portugal moi recentemente, e que foron eleccións moi importantes, non? De cambio de goberno, dun fenómeno, non? Como Xega, non? Que aquí sí que se analizou ligado a Vox e a outros fenómenos semellantes na Europa. Evidentemente, a cobertura que esas eleccións tiveron na prensa galega foi moito máis cativa da que as eleccións portuguesas dese tempo tiñan. Eu teño aquí portadas de que en cada elección portuguesa de abril do 75, de abril do 76, de xuño do 76, eran portada e tiñan 3-4 páxinas no interior, cousa que evidentemente agora non sucede, non? Ese vivir de costas que se mantén durante uns anos non foi así. A verdade é que vivimos dos procesos cara á transición que, partindo de momentos, de situacións equiparables, e que penso que chegaron a estados tamén equiparables. Ao final, a democracia española e a portuguesa acabaron chegando a puntos moi semellantes a través de camiños moi distintos, non? Sobre todo en cuestións case de metodoloxía de procedimento, non? Que este procedimento, esta metodoloxía, muda moito as visións que temos sobre a nosa transición aquí e a revolución en Portugal. E tamén se transluce na cobertura que neses anos facía a prensa galega, neste caso. Bueno, e por aquí deixaría para non estenderme moito máis, haberá preguntas e haberá... Moitas gracias. Entón, agora chamamos ao senado profesor Emilio Grandillo.